No século XIX, unha soa idea, estendeuse pelo mundo como a pólvora. Unha idea poderosa, contagiosa e, como veremos, moi perigrosa. Esa idea era a de nación. Hoxe imos ver como este concepto, que parece tan abstracto, foi quen de forxar países novos, esnaquizar imperios centenarios e, en última instancia, preparar o camiño para un conflito a escala mundial. Pois esa é a gran pregunta, non si? Como é posible que algo que non se pode tocar, unha simple idea, teña forza para mover exércitos, derrubar reis e trazar fronteiras que, en moitos casos, aínda existen hoxe? A verdade é que a historia é fascinante. Veña, imos ao miolo do asunto. Primeira parada. O primeiro que hai que entender é que, naquel momento, a idea de nación era revolucionaria, de verdade. Poñía patas para arriba toda a orde establecida, onde a xente era leal a un rei, a un emperador, a unha dinastía, pero non a un colectivo de cidadáns. Pero ollo, que era exactamente unha nación? Pois a cousa non estaba nada clara, porque había dúas grandes maneiras de entendelo. Por un lado, tiñamos o modelo francés. Para eles a nación era unha escolla, un acto de vontade. É como un acordo, un queremos vivir xuntos que se ten que renovar cada día. Pero logo estaba o modelo alemán, que era outra cousa, moito máis romántico, máis místico. Aquí a nación non se elixe, ven contigo. É algo que levas no sangue, na lingua, unha especie de alma do pobo. E aquí ven o máis interesante de todo. Esta idea de nación funcionou como un imán superpotente con dous polos opostos. Por un lado, tiña unha forza centrípeta, é dicir, que unía pezas que estaban separadas. Pensemos en Alemanha ou Italia. Pero a vez, tiña unha forza centrífuga, unha forza que rompía, que facía que os grandes imperios, cheos de povos diferentes, empezasen a saltar polo aire. Imos ver primeiro como funcionaba esa forza de unión, a que construe. Moi ben, imos aló. Como se construe un país a marteladas, a partir dun montón de anaquiños? Pois eso é o que imos ver agora con dos exemplos clarísimos. E o mellor exemplo disto é, sen dúbida, Alemaña. Aquí non houbo votacións nin debates no Parlamento, para nada. A unificación foi imposta dende arriba, polo reino de Prusia e por un señor moi astuto e bastante pouco amigo das palabras, o chanceler Otto von Bismarck. O seu lema era ben sinxelo: as cousas non se amañan falando, senón a sangue e ferro. E o tipo tiña un plan perfecto, casi cirúrxico, en 3 actos. Primeiro, provocou unha guerra con Dinamarca para quedar cos territorios ao norte. Despois, a por Austria, o outro gran poder xermánico para deixar ben claro quen mandaba ali. E o golpe de mestre, unha guerra contra Francia. Con iso conseguiu que todos os pequenos estados alemáns, por medo, se uniesen a Prusia. E para rematar a festa, proclaman o novo imperio alemán, nin máis nin menos que no Pazo de Versalles, unha mensaxe ben clariña por resto do mundo. Pero mentres pasaba todo isto en Alemaña, ollo o que estaba a ocorrer no sur. O caso de Italia era parecido, pero moito máis caótico. Italia era un auténtico quebracabeza de reinos, ducados e territorios controlados por potencias estranxeiras como Austria. E aquí o motor do cambio foi o reino do Piemonte, o máis industrializado, e o seu cerebro político, o conde de Cavour. A diferenza de Alemaña, en Italia había un bo lío de ideas sobre como tiña que ser o futuro país. Estaban os radicais, como o famoso Garibaldi, que soñaban con unha república. Outros, máis conservadores, querían unha especie de federación de estados dirixida polo Papa. Pero, ao final, a visión que gañou foi a de Cavour, unha monarquía unificada baixo o rei do Piemonte. Iso sí, e isto é moi importante, Cavour non o tería conseguido nunca sen as conquistas épicas de Garibaldi e os seus camisas vermellas no sur de Italia. Vale, ata aquí a forza que construe. Sabimos como se crean países. Pero que pasa co outro polo do imán? O que rompe? Pois agora imos ver como esa mesma idea, o nacionalismo, funcionou como un ácido que foi desfacendo pouco a pouco os grandes e bellos imperios de Europa. E para entender isto non hai máis que botarlle unha ollada ao imperio austrohúngaro. Era un auténtico mosaico. Alemáns, húngaros, checos, polacos, eslavos de todo tipo, todos baixo a mesma coroa. Durante séculos isto máis ou menos funcionou, pero coa idea da nación no aire converteuse en unha bomba de reloxería. De repente, cada pobo empezou a reclamar o seu, e a estrutura do imperio empezou a tremer. E ollo, que non era o único. O xigantesco imperio ruso tiña o mesmo problema, unha élite rusa gobernando sobre un feixe de povos que non se sentían rusos para nada.
E que decir do Imperio Otomán, que xa naquel momento chamaban o enfermo de Europa. Estaba a desmoronarse, sobre todo na zona dos Balcáns, onde serbios, gregos, búlgaros e outros loitaban por conseguir a súa independencia. Pero a historia do século XIX non é só cousa de Europa. Para nada. Mentres os vellos imperios europeos tremían, dous novos xigantes estaban a espertar fora do continente e facíano a unha velocidade de vértixe. Primeiro, os Estados Unidos. A súa terrible guerra civil serviu para algo máis que para abolir a esclavitude, forxou de verdade unha soa nación. A partir de aí, foron a todo gas, unha industrialización masiva, a conquista do oeste e en moi pouco tempo convertéronse nos donos indiscutibles do seu continente. O seu lema, a doutrina Monroe, deixábao ben claro: América para os americanos. E logo está o caso do Xapón, que é de película, dun día para outro, prácticamente. Pasaron de ser unha sociedade feudal pechada ao mundo a converterse nunha potencia industrial e militar nun tempo récord. E todo por unha humillación, a visita dos barcos de guerra americanos que os obrigaron a abrirse ao comercio. A súa reacción foi modernizarse a toda velocidade, e cando foron quen de gañarlle unha guerra a xigantes como China e sobre todo Rusia, o mundo enteiro quedou coa boca aberta. Ben, pois con isto chegamos ao final do percorrido. Xuntemos todas as pezas do quebra-cabezas. Temos nacións novas e fortes, unha industria que produce armas e produtos como nunca antes. Que pasa cando xuntas todo iso? Pois que comeza a competición, unha carreira tola por ver quen domina o mundo. E isto non era o colonialismo de séculos atrás. Non. O imperialismo de finales do século XIX era outra cousa. Era unha consecuencia directa da industria e do nacionalismo. Xa non se trataba só de buscar ouro ou especias. Tratábase de controlar territorios enteiros de África e Asia, de competir cos veciños e, sobre todo, de prestixio nacional. Pero, por que esa obsesión por ter colonias? Pois por un montón de razóns, todas conectadas. Primeiro, a economía, claro. Necesitaban mercados onde vender os seus produtos e lugares de onde sacar materias primas baratas. Tamén a política, controlar rutas marítimas, ter bases militares e, sobre todo, poder decir eu teño máis colonias ca ti. E por último, pero non menos importante, había unha poderosa xustificación ideolóxica. E aquí é onde a cousa se pon máis escura. Para justificar o que estaban a facer, crearon unha idea terrible, a carga do home blanco. Basicamente, críanse superiores racial e culturalmente e pensaban que tiñan a obriga moral de ir polo mundo civilizando os demais povos. Era, digámolo claro, a excusa perfecta para unha conquista que foi de todo menos civilizada. Entón, que temos ao final? Pois unha rivalidade nacional levada ao extremo, con novas potencias industriais competindo por repartirse o mundo. A mestura era sinxelamente explosiva. O escenario estaba listo, a tensión acumulábase. Só faltaba que alguén acendese a mexa para que todo saltase polos aires. E isto lévanos á pregunta final, unha que segue tan vixente hoxe como entón. Onde está a liña? En que momento o orgullo polo propio, o amor á patria, se converte en algo perigoso para os demais? É unha reflexión importante porque esas mesmas forzas que dibuixaron o mapa do século XIX, dun xeito ou doutro, siguen a mover o mundo hoxe en día.